Bueno, esperar un momentinho que vou enchufar os micros aí. Cando queira, señor. Sí, hola. Por un poquinho máis, xa me quito peso moito. Sí. Hola, José. Sí. Sí. Probando. Hola. Sí, hola. Sí. José, ¿te escoitas? Pero tens que falar máis un micro. Sacamos aí. Julio, fala aquí. A ver, sí. Hola. No funciona nada. Sí. Espera, y este otro, ¿cómo va? Hola. Ese tengo ahí. Ahí tengo aquí por aquí. Prueba ese. Hola. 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 Silvia. Ahora sí. A ver, ¿Ahora? No. ¿Ahora? sí. En teoría sí, vermello y aquí arriba amarelo. Pero mira, es una red de números. Sí. Espera. ¿Ahora? Sí. Sí, hola. Hey, probando. Sí. Hey. José. Parece palín. Sí, hola. Julio, para. No funciona ningún, coño. No funciona este. Sí. José, pero es imprescindible, porque para el auditorio no me va a hacer falta, ¿eh? Pero si funciona este, ¿sabes lo que se pasa? Pero está en streaming e a xente se non escoita. O de Budi non escoita. Porque a de Budi sai pasando eso. Hola, sí. Sí, hola. Sí, pero es que no tengo para entender. Solamente tengo de presidencia, ¿no? ¿Será que falta? Ahí el único que es. No, porque te hace Sí, sí. Hola. No, Este. Hola. O con unos cables que non van, los dos, que me parece demasiado coincidencia. No sé, pero no lo pasando esto, ¿no? Pues venga, estate tranquilo, relaxa. Siéntate. Vai arriba, tensi, no segundo amplificador, dalle para arriba. Que creo que está apagado. Subindo á esquerda, mirando para aquí. Porque nos escuta os homes. A ver, fala con ese. Sí, escoitase ben todo. Pero tiña que... No, na esquina, pa aquí, pa miña dereita, pa aí. A túa esquerda tens. No, pa lá, onde está aquela... Abajo. Sí. Hai un armario aí, o de abaixo,
dalle, que creo que está en off. Aquí David se lo digo, que los streaming se escucha perfectamente. Que están escuchando todo. Porque o streaming se escucha por lo que recolle aquel micro. Pues ya está. Sí, hola. Hola, sí. Bueno, comezamos entón. Boas noites a todas e a todos. Imos dar comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de novembro. O primeiro dos asuntos da orden do día, na parte resolutiva, temos a proposta da Alcaldía de data 25 de outubro de 2021 respecto da aprobación do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, expediente 2004-26-2021. Esta proposta non pudo dictaminarse na comisión informativa, por lo tanto procede que ratifiquemos a súa inclusión na orden do día. Pero estaba acta aquí? Eu non estou vendo. Porque igual non a deixou o vídeo. Por eso. No. Aquí, en principio, na orde do día non hai actas. Quedarán pendentes, non lle daría tempo a secretaria a sinalas, que tamén pode ser. No, non hai. Non hai actas. Sí, alguna cuestión en relación con isto? Boas noites a todos e a todas. Nada, simplemente en relación con este tema, quería plantear unha cuestión de orden, tanto que non entendo cal é a ausencia en este tema, porque, como ben acaba de dicir, este asunto non foi dictaminado na comisión informativa, e, bueno, debería pasar, non, ese trámite legal, é dicir, creo que non hai ningún motivo, ni ninguna razón para poder levar. No, é que nos o que plantexamos é que se retire do orden do día e que se deixe para o próximo pleno. Para poder dictaminar nunha comisión informativa. Bueno, eu teño que acabar de facer a miña cuestión de orden, nada máis. Cando todavía non falei da ausencia, cando son a razón da ausencia, non? En todo caso, despois intervirás. É dicir, metides a palabra cando todavía estaba facendo unha explicación do asunto de por que se incorpora na orde do día aínda pendiente de ratificación, sendo sabedor, obviamente, de que non foi dictaminada pola comisión informativa, pero é perfectamente procedente que se faga mediante este procedimento. Hai que explicar, obviamente, a urxencia, como pasaría a explicar agora, se me permites. A urxencia ven porque este asunto ten que estar aprobado antes de rematar este mes, ou en todo caso a principios de decembro. Non pudo prepararse antes, por diferentes razóns, pero o motivo principal da ausencia é ese, non podemos esperar o pleno de decembro porque hai que tramitar diante, en este caso, do organismo correspondente da Unión Europea. Esa é a razón da ausencia, non é outra. Se queres agora, esa palabra de novo. Vamos a ver, alcalde, como pode decir que ten que aprobarse este tema antes, o sea, en decembro? Entón, que estiveron facendo? A proposta da alcaldía, vostede deu a data que ten, o 25 de outubro. 2 días antes da convocatoria do pleno. Si tanta presa había para traer este tema, se sabe que se está fora de prazo, que se está rematando, pois terá que convocar a comisión en tempo e forma. O sea, xa temos unha comisión informativa sola para os temas exclusivamente de pleno. E resulta que estas propostas, ainda por riba, veñen ao pleno sin dictaminar. E ora ven dicindo, non, é que é urgente porque temos que ter o aprobado antes de novembro, principios de decembro. E vostede iso non o sabía antes. O documento foi presentado en maio, o sea, hai un documento inicial, un borrador que foi en marzo e un documento definitivo que o presentan en maio. Desde maio hasta ahora, dende logo no expediente no que eu tuve acceso, aí non hai documento, nin hai ninguna tramitación máis. Por que non se fixo a proposta da alcaldía cando, pois o mellor no mes de xuño, no mes de xullo, en setembro, en outubro, tivemos un pleno extraordinario a semana pasada. E agora aparecen aquí con un sete porque temos que aprobalo antes de decembro, que é a tónica general aquí de traer os asuntos sin dictaminar. Para unha comisión que temos e un pleno que temos ao mes, e donde logo terá que explicar por que este expediente non se tramitou dentro do mes de maio que está presentado. Dice por diferentes razóns. Que razóns houve?
para facer unha proposta da alcaldía, porque nin siquiera hai informes, ningún informe xurídico, nin un informe económico. O único documento a maiores que hai é a súa proposta da alcaldía. Por lo tanto, eu pídolle que retire da orden do día e que se leve para decembro, no pleno de decembro, dictaminado e cumplindo cos trámites que temos que cumplir. A ver, lle guste ou non lle guste, os trámites estáse cumprindo escrupulosamente. Os asuntos poden incorporarse á orden do día do pleno previamente dictaminados ou, en todo caso, ratificados, se son urxentes, na propia sesión que estamos facendo neste momento. Vostedes acaba de facer referencia ao 25 de outubro. Ese día, cando se asina esa proposta, non é posible convocar previamente a comisión informativa, como vostedes sabe tamén, porque non habería prazo antes da convocatoria do pleno. Esa é a razón única, exclusivamente. Podo entender que non este de acordo con a urxencia. Non pasa nada, vostede vota en contra, e os demais grupos tamén que voten o que consideren. Pero non é ni a primeira vez, nin vai a ser a última vez que se debatan en esta sesión plenaria e en calquera sesión plenaria de calquer concello temas por urxencia. A urxencia foi explicada, lle gustará máis, lle gustará menos, lle parecerá mellor ou peor. Pero esa é a razón, non hai outra razón. En todo caso, primeiro procederíamos a tratar a urxencia, a urxencia se procede, e despois a debatir o asunto. Non sei se algún grupo máis, a parte do Partido Popular, quer intervir en relación con este asunto. Sí, un momentinho. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, eu teño que dar un punto de razón aquí a compañera Elena, porque se realmente este documento, que eu non o sabía, de Terrabanza foi presentado xa hai tanto tempo, pois o normal é que hubiera unha comisión onde se pudera tratar. É un asunto que non é tampouco moi sencillo, estamos falando de un tema complicado, ainda que entendo que hai que levar a cabo. Eu, por unha parte, entendo que se debía haber feito en tempo e plazo ben a comisión, como si o alcalde confirma que este documento foi recibido xa hai meses, non agora, porque pensei que fora recibido con tempo, o sea, cando non dera tempo a levarse á comisión, entendes? Entonces eu, en ese caso, en que vou a apoiar igual a ausencia, eu creo que hai que ter cuidado con estas cousas e non tomalas tan a lixeira. Bueno, boas tardes. Eu fago miñas tamén as palabras do compañeiro do PSOE. A mellor as formas non foron as millores que se podían presentar. Tamén, como presidente da comisión, pois tamén encaro o meu mea culpa, pero creo que o importante é que este procedimento chegue a bo término, non? O sea, é importante firmar o convenio ese sobre o cambio climático e creo que por unha diligencia dun tecnicismo non vamos a deixar de votalo. Entón, o meu voto a ausencia tamén vai ser probable. Ben, boa noite a todas e a todos. Vou completar un poquinho máis a explicación do alcalde, porque, bueno, é un asunto que levei eu desde a miña concellería, o tema do PACES, que é un plan de acción para o clima e a enerxía sostible, para o tema da ausencia. Despois entraremos no debate do que é o plan. Este documento é un documento que o acordo hai que mandalo hai que subilo nunha plataforma da Unión Europea antes do 4 de decembro. Antes do 4 de decembro non iba a haber ningún pleno. Este concelleiro incluso pensou que este pleno non ia ser hoxe, senón o luns que ven, como facíamos habitualmente, pero, bueno, según a secretaria, pois no pleno de organización cambiouse esa dinámica e o día seguinte do luns de cada mes, simplemente era porque non pudo dar tempo a convocar en ese momento a comisión polos prazos. Non é que non se quixera debatir nin determinar. De todas formas, eu creo que o debate, mellor que un debate plenario onde todo o mundo poda ser partícipe públicamente
que este plan pois non haberá mellor razón e entonar, se cabe entonar a mea culpa, como di o concelleiro, pois o erro de cálculo que tivemos dende a Concellería, simplemente por, como dixo o voceiro do PSOE, o documento sale presentado o tempo, pero bueno, o volume de traballo dos diferentes departamentos, neste caso do Departamento de Urbanismo e Medio Ambiente, que é un departamento cos técnicos compartidos, todo o mundo sabemos, e bueno, pois foi imposible pois traelo antes. Procedemos, por lo tanto, a votar a declaración de urxencia para a súa ratificación e inclusión na orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Procede, por lo tanto, a declaración de urxencia, queda incorporada na orde do día e pasamos a debatir o asunto. Ten, en todo caso, a palabra o concelleiro delegado para que dé lectura e explicación á proposta. Ben, boa noite a todos e a todas. Eu creo que podemos estar sin máscara, non? Foi un poquinho seco a máscara. Básicamente, o documento é o que é un plan estratégico, o igual que desenvolvemos pois, nos últimos anos o plan de mobilidade sostible, pois é outro documento que nos vai facer pois, avanzar nunha política que sabimos desenvolvendo nos últimos anos no Concello de Bueu, como é a aposta por loitar contra o cambio climático. Trátase de actuar dende o local para aportar solucións a problemas que son globais e que calquera persoa hoxe en día pode saber que o cambio climático é un problema que afecta a toda a cidadanía e que o Concello de Bueu non pode ser ausente en esta cuestión. Básicamente, o plan o que é unha guía da que nos dotamos o Goberno municipal pois para levar a cabo unha serie de políticas destinadas á reducción da nosa pegada de carbono en diversas cuestións. É un documento que xa nace, digamos, adxunto casi o plan de mobilidade, é unha das principais cuestións que temos a nivel local para regular como é a cuestión da mobilidade dos vehículos a motor, que é unha das cuestións que máis influe na emisión de gases nun concello como Bueu, pero que ademais incorpora diferentes cuestións e políticas que vimos levando a cabo como goberno nos últimos anos. Falamos do cambio de iluminación cara a unha tecnoloxía LED máis respetuosa, falamos de elementos de optimización tamén dos recursos hídricos, falamos de diferentes cuestións que o que buscan é influir dende o local para poder dotarnos desa ferramenta que, ao igual que explicábamos cando era a cuestión do plan de mobilidade, nos vai a servir de guía. Non é un documento pechado, non é un pezón que tes que aplicar a literalidade e a regulación normativa, sino que é unha guía, é unha estrategia a desenvolver. Que significa ter aprobado este PACE? Este PACE vai significar que continuemos na senda das políticas sostibles e, sobre todo, que entremos en ese grupo de alcaldías, en este caso, pola denominación é Pacto das Alcaldías, pero, bueno, se entende que polos concellos, de respetuosos e que teñen políticas destinadas a levar a cabo esta aposta. Dicir que esta cuestión tamén nos vai permitir, igual que se falaba co plan de mobilidade, optar a diferentes axudas. Unha vez tendo aprobado este plan, teremos que, ao longo dos vindeiros anos, elaborar unha serie de estrategias e ir informando a Comunidade Europea e a propio organismo xestor desta cuestión a nivel europeo dos avances que se vayan dando, tamén das posibles modificacións que poida haber, porque hai cuestións que a propia dinámica dos anos fai que se vayan modificando, pero, bueno, é unha guía, é unha ferramenta que queremos que marque as políticas do futuro deste goberno e de sucesivos gobernos, porque entendemos que hoxe en día a cidadanía reclama que fagamos un uso responsable das enerxías, que realmente estea sempre
primando o que é a saúde do noso planeta, que é a nosa propia saúde, e eu creo que para iso, pois, aquí hai unha serie de directrices que marcan unha serie de actuacións con respecto a uns parámetros que estudou o equipo redactor, que neste caso indicar que o mismo equipo que se fixo cargo da elaboración do plan de mobilidade, por tratarse tamén dun equipo multidisciplinar e que xa tiñamos a experiencia do plan de mobilidade con eles, e entón eu creo que sale un documento interesante que pode ser matizable e abordable desde diferentes puntos, pero que sobre todo vai a marcar unha pauta a hora de desenvolver esas estrategias comuns a todos os gobernos que non entenden de ideoloxía a hora de defender a saúde do planeta. Gracias. Abrimos un turno de intervención, se procede. Sí. Bueno, visto lo visto, e dado que foi aprobada a urxencia, pois vamos a entrar no debate do asunto. Di o voceiro, dice que depende da súa concellería este expediente, pois ao mellor aí é onde está o problema. Dice que non houve tempo para convocar unha comisión informativa. En 6 meses non houve tempo para convocar unha comisión informativa. Tendo 14 de maio que se presenta o documento definitivo. A que nos dedicamos entón? Vostede, si está a forma parte, acaba de decir, forma parte do comité interdisciplinar, depende da súa concellería e trae o asunto, o sea, xa en extremis, al límite. É dicir, creo que xa nos estamos tamén cansando un pouco, non, de que este tipo de propostas e con a idea de que se acaba a plazo e se agota o plazo, pois vemos aquí o pleno e nos saltamos todos os trámites legales sabidos e por haber. Resulta que outro día na comisión informativa a secretaria nos transmite os grupos a posibilidade de poder presentar as mocións un día antes, acaso, da convocatoria das comisións informativas para poder facilitarle tamén ao departamento e sobre todo ao departamento de secretaría a tramitación dos expedientes, e vostedes fan todo o contrario. Non será porque non teñen experiencia. Decía o alcalde no pleno que tivemos no pleno extraordinario que vostedes que son un goberno que planifican e que coñecen a realidade e que lo saben todo. Pois aquí, dende logo, os deberes veñen sin facer. E querer agora aquí facer, pasarnos por tontos os grupos da oposición dicindo que non, xa está justificada a urgencia. Está justificada a urgencia e o documento, onde se explicou? Se explica agora aquí en 2 minutos un documento de 80 folios. Un documento no que hai unha parte, sobre todo unha parte final, que tamén boto en falta que o voceiro non comente nada, porque se fala dunha parte económica, dun coste económico. É certo que estamos falando de aquí a 2030, pero fala de 2 plans, dun plan de acción para a enerxía sostible e un plan de adaptación ao cambio climático, con unha valoración. E non estamos falando de 4 euros nin de 10. Vostede sabe cal é o total. Tampouco aparece ningún informe nin económico, nin ningún informe, nada, o sea, por iso digo que me sorprende, porque agora a culpa é do Departamento de Urbanismo e de Medio Ambiente, que teñen moito traballo. É dicir, fagan o favor de asumir as súas culpas cando lles toca e non estar sempre botando a culpa aos demais, aos departamentos, cando non é Secretaría e Intervención, cando non é Intervención e Urbanismo, como neste caso. Digan claramente que se despistaron, que se olvidaron deste expediente, que o tiñan, seguramente nunca hizo, e agora se deron conta de que finaliza o plazo. Porque non sería por plenos, e plenos extraordinarios que tivemos no mes de xullo 1, tivemos hai unha semana ou hai 15 días, tivemos outro, e agora venen aquí a querer quedar non, e di o alcalde, e na por riba temos que escoitar o alcalde que diga non, que isto tal. Bueno, pois entón suspendas as comisións informativas. A este paso é o que lle queda. Porque da comarca do Morrazo somos o único concello que temos unha comisión únicamente de asuntos xerais e de asuntos económicos. 2, pero a que funciona é unha. E se convoca única e exclusivamente para os asuntos de pleno, única e exclusivamente para iso. Esa é a transparencia e como se comunica o goberno coa oposición. E resulta que agora tan sequera nos dan esa oportunidade de levar a unha comisión informativa, de explicar e de poder preguntar as dúdas que podamos ter. Non, se trae aquí a un pleno ordinario, se ratifica a urxencia e xa está.
que vai a ser esta a tónica general de funcionamento en este Concello. Xa está ben tamén. E ainda por encima, o sea, que ainda veñan aquí a botar as culpas aos demais. Vostedes sempre libre de cargas. Entón, creo que tamén deberían explicar como teñen previsto facer este tipo desas actuacións das que falaba o voceiro e que están aquí recollidas e que hai unhas valoracións económicas, que previsión hai, é dicir, creo que tamén temos dereito a saber non como se vai a enfocar e cales van a ser as directrices que se van a poñer en marcha. Se vai a aprobar o plan para que, como fixemos cando nos adherimos á cidade da infancia, que ainda estamos esperando poñela en marcha, ou cando se aproba un regulamento de participación veciñal e está aí tamén aparcado. Para que vamos a facer iso? Se aprobamos, para que levantamos a man, aprobamos e xa está. E mañá a outra cousa. Eu creo que deberían ter un poquinho máis de respeto aos grupos da oposición. E non pensar que porque vostedes gobernan e porque levan muitísimos anos gobernando, teñen lles dá dereito a todo. As comisións informativas para os asuntos dos plenos son necesarias e vostedes o saben. E vostedes o saben. Cando estaban na oposición, ben que decían o mismo e que reclamaban. E me sorprende que o vicealcalde, que tamén este tan calado, porque agora asume todo tamén. Podo entender que a teña que envainar para determinados asuntos, pero que en isto tamén diga, non, que bueno, que, ala, non pasa nada, hai un pequeno fallo que tuvemos. Cando vostede, cando estaba na oposición, reclamaba o mesmo. Faga o favor de pedirlle ao seu socio de goberno, que ainda que é o grupo mayoritario, faga a favor de que se cumplan os trámites e que se fagan as cousas como teñen que facer. E non vir aquí a facer un pleno de trámite, de urxencia, e porque se finaliza o plazo. Porque a este paso, non sei, xa digo, viremos aquí cada pleno en este plan. Ratificamos a urxencia e xa está. Para que convocamos comisións informativas? Para que? A oposición, se quere información, que a busque e que pida os expedientes. Fagan o favor de dar exemplo. E esa transparencia da que tanto predican, pois aplíquena tamén. E den oportunidade aos demais grupos de participar nas comisións informativas, que temos dereito a iso. Sí, alguna intervención máis? Sí. Home, eu polo que me toca, son o presidente da comisión, pero en teoría non as convoco se non hai asuntos de pleno. Eu deste pleno entereime, deste asunto entereime a cantos todos, pero isto foi unha cousa da alcaldía e tal. Ahora tamén digo a cousa, as comisións informativas para mí son importantísimas, pero eu a verdade que aprendín do señor Feijóo de pasar da oposición ampliamente, eso digo así de claro. Eu, por min, aprendí de Feijóo e si seguirei os seus pasos mentre este neste banda. Ben, dentro deste documento que temos aquí a aprobar, tamén hai cousas que realmente me chocan do que aquí se expón, sobre todo no que é o tema presupuestario do documento, porque realmente no que é o resto do texto, posiblemente calquera pode apoiar todo este tipo de movimentos que di aquí que hai que facer, en tanto a energía sostible, o consumo, o transporte, todo isto. Pero claro, hai, por exemplo, falase do que é un nombramento por parte do Concello, entendo eu, porque nadie me explicou, un xestor de energía energético municipal. Entendo que o Concello ten que poñer unha persona, a parte dos que hai, dos técnicos que hai, que leven, que coordinen todo isto. Iso é unha pregunta que fago eu. Fala do parque móvil, de canto, por exemplo, o programa de camiños escolares seguros que lle dedica 225.000 euros. De onde sacan estas cantidades? Porque chegar a 11 millóns de euros os 11 millóns de euros que entendo eu que vai aportar a Unión Europea, pero que tamén de onde se quita? Isto ten un estudio fidedigno ou é unha cantidad posta porque sí, onde se vai a actuar, como se vai a facer? O programa de fomento da bicicleta, que tampouco sabemos nada máis, pero dedícalle 160.000 euros.
o transporte colectivo, 360 euros, tamén fala de accións nas vivendas do Concello, non só dos edificios públicos municipales, sino das vivendas, entendo eu, son privadas, tamén me gustaría que me aclarara. Bueno, este documento, tan solo no tema presupuestario, se dan varias cosas que habría que tratarlas con calma. O programa de mantenimiento de edificios municipales, que en 850.000 euros está basado en algo, en algún presupuesto feito polo Concello, alguna base feita dos técnicos municipales, ou é tamén unha cantidad que tíos de Carrabanza poñen porque se lle ocurreu. A ver, se me podo responder a estas cousas, lo agradecería. A verdade é que noto en falta un bolígrafo que son digital, pero non, ahora xa máis ou menos me vou ir acordando. Bueno, moitas en relación ás cuestións que falou o voceiro do PSOE, o cal agradezo que centre o seu discurso no tema do documento en sí, que o que aquí nos trae agora neste momento. Indicar que, bueno, ao igual que sucedeu co plan de mobilidade, este tipo de documentos fan unha aproximación do que pode ser un investimento que se pode destinar a esas accións. É un investimento que se fai en base a determinados criterios, pero que non é unha cuestión como pode ser unha licitación onde xa concretas cuestións tan variables como unidades de obra, como tipo nos kilómetros que podes actuar, no caso de diferentes viais. O sea, o que trata de determinar este documento técnico é que a previsibilidade que pode ter o Concello para actuar en esas diferentes accións que marcan, no caso que dixo o voceiro do PSOE, todas están incluídas no PEMUS, están máis desenvolvidas no PEMUS, por iso decía que este documento fai referencia realmente tamén ao tema do PEMUS, e aí no PEMUS sí que aparecen un pouco máis especificadas en diferentes fichas, pois o caso dos camiños escolares e outras cuestións como o caso de accións para fomentar o uso da bicicleta. Isto é unha valoración primeira que fai un equipo técnico ou que como asistencia técnica con demostrada solvencia a hora de redactar ese tipo de documentos fa unha primeira aproximación para que o goberno teña unha idea de, por exemplo, a que tipo de axudas concorrer. Pois, se sabe que pode ter valorado non con total exactitude, porque nas licitacións incluso a cuestión baixa e dependendo do que queras ampliar ou non un proxecto pode ser máis ou menos caro, pero sí que en que rango de investimento se pode mover. Ao final estamos falando máis de rangos de investimento máis que de investimento exacto que haxa que destinar. Por iso digo que é unha cuestión que a valoración económica é para dar unha idea ao propio goberno do que sería necesario poder abarcar dentro dun máximo sempre. Sempre se tira cara máximos e realmente todo é matizable e todo dependerá sempre das accións que se desenvolvan en cuestión máis concreta ou máis ampliada, incluso do tipo de actuacións que se teñen que desenvolver, das liñas de subvencións que salgan, porque hai liñas de subvención que xa che comprometen unha determinada cantidade de investimento. Nós o que tratamos de ter con este tipo de documentos é unha planificación feita para no momento en que salen esas liñas de subvencións ver en que apartados podemos concurrir cunha valoración aproximada. Non no seu momento, calquer cuestión, igual que falamos cando foi do PEMUS, levará un expediente técnico que desenvolverán os propios técnicos municipais, pasará os informes de intervención e de secretaría como calquer tramitación e a hora da contratación tamén levará o seu procedimento diferente. Non é o que toca agora, este é o documento, digamos, inicial, e a partir dese documento inicial é cando se concretarán moita máis cousas, ou igual que sucedía co caso do PEMUS. Alguna intervención máis? Se non pecharei eu as intervencións, tendo en conta que se trata dunha proposta da alcaldía. Si me gustaría, antes de nada,
Lle volvo a dicir o mesmo, señora voceira do Partido Popular, que na sesión plenaria anterior. Vostede mesma entra continuamente en contradiccións. Cando lle interesa, exhibe os informes dos técnicos a favor ou en contra para posicionarse a favor ou en contra das propostas. Cando lle interesa, entende que os asuntos non se están tramitando, vai dir que se están saltando os trámites legais. Creo que a máis son as palabras que empregou antes. Hai un procedimento ordinario, como ben expuso anteriormente, que os asuntos de pleno son dictaminados nas comisións informativas. Pero é tan válido ese procedimento como que hoxe se está seguindo aquí, porque o pleno, a través da maioría, confirmou neste caso a ratificación, a inclusión na orden do día do pleno. Por lo tanto, é perfectamente válido e legal. Non se saltou ningún trámite, por moito que vostedes empeñen. Eses mantras continuos sobre que saltamos os trámites legais, que non temos en conta os informes dos técnicos, ese é o mantra. É o recurso cando o grupo non ten contido, non ten argumentos en este caso tampouco para aportar o debate plenario. Porque da proposta non falou nada, absolutamente nada. Se dedicou a criticar ao alcalde. O alcalde vai intentar manter sempre a compostura, un tono o máis sereno posible, porque creo que é o mínimo que debemos ter entre nós, entre concelleiros e concelleiras, membros da Corporación Municipal. Non hace falta tampouco ser excesivamente vehemente, en este caso, para defender as posturas de cada quen sempre, desde o respeto. Me disculparei as veces que faga falta, só teño feito en alguna ocasión, e o farei as veces que faga falta, que non lle caiba ninguna dúbida. Pero mire, vostede mencionou antes que ese é o procedimento correcto. Ademais, nos acusa de falta de transparencia, de non convocar as comisións informativas agas para os asuntos de pleno. Pero vostede sabe fehacientemente que as comisións informativas só deben ir os asuntos que despois se incorporan nas sesións plenarias. O sabe. Sin embargo, quere que veremos asuntos, ainda que non sexan asuntos de pleno. Entonces, eso non sería, como vostede dixo anteriormente, saltarse os trámites legais. Pedir que se convoquen comisións informativas para temas que non se van a abordar nas sesións plenarias. O diso fai un momento, e creo que non me estou equivocando. Pero o que me interesa realmente é falar da proposta, do plan. Porque aparte este plan tampouco debería ser descoñecido, polo menos o asunto para a Corporación Municipal. Mire, na proposta se fai referencia a unha data que é 4 de xuño de 2018, que mediante xa un acordo da Corporación Municipal nos comprometemos a elaborar este plan. Donde establecíamos xa, en este caso, o noso compromiso para cumprir con eses objetivos establecidos tamén pola Comisión Europea. Anteriormente xa fóramos convidados pola Xunta de Galicia, foi dos primeiros concellos que no Palexo na Coruña asistimos a aquela convocatoria, nos comprometemos de forma formal e oficial a cumprir con estes objetivos. Este plan, como ben apuntaba o concelleiro antes, é unha estrategia, como foi no seu momento tamén a tramitación do PEMUS. Nos obriga, temos, obviamente, ese compromiso asumido, adquirido. Se irán implementando, neste caso, todas as medidas, dependendo tamén a capacidade económica do Concello, a capacidade que teñamos a hora de xestionar, de mobilizar recursos das diferentes administracións, incluso de fondos europeos, como estamos conseguindo, por outro lado. Pero que, ademais, estes objetivos xa se están cumprindo, e que non estamos esperando a ter elaborado e tramitado e aprobado o plan para conseguir chegar a cumprir con eses objetivos. A día de hoxe, moitas das políticas do Concello xa beben realmente destes objetivos. Falaba o concelleiro desa renovación que está facendo progresiva no sistema de iluminación pública, pero tamén, recentemente, inauguramos unha piscina municipal que estaba incorporando paneis fotovoltaicos, paneis térmicos, donde temos tamén xa en algunha infraestructura municipal pois algunha caldeira de biomasa, por poñer tamén outro exemplo. E a idea é todavía dotarnos de máis recursos para poder, en este caso, acelerar todo ese proceso, toda esa transformación
para poder conseguir no ano 2030 con estes objetivos. Acabamos de renovar, pois, foron 205 puntos de luz que se renovaron fai uns días, que está supoñendo un aforro directo, tanto a nivel económico como a nivel, en este caso, de reducción das emisións de CO2. Por lo tanto, isto é do que deberíamos estar falando. Do outro, si quere tamén, que non hai ningún problema. Vostede defende a súa postura, eu a respeto, non a comparto, e vostede debe respetar tamén a postura, en este caso, do alcalde do equipo de goberno. E non estar con ese discurso que a veces pois tamén pode sentar mal. Porque incluso fai referencia pois, a algún momento onde vostede non estuvo sentada de concelleira e lle está reprochando ao concelleiro que no seu momento estivo na oposición. Hombre, eu non sei se vostede está legitimada realmente para criticar a un concelleiro que estuvo na oposición e agora está gobernando por a etapa anterior. Non o sei. Non o sei. Pero, polo menos, para que pense que non é todo tampouco tan unidireccional. Por lo tanto, eu expresarei sempre o meu respeto hacia vostede, o seu grupo e as súas políticas, que non as comparto, sin lugar a dúbidas. E vou a defender e a reafirmar, en este caso, as miñas ideas, as políticas que desde o goberno se veñen desenvolvendo desde fai moitos anos e, sobre todo, especialmente, nestes últimos anos. Por lo tanto, este asunto que sometemos a votación, a aprobación, neste caso, do PACE, de Bueu, votos a favor da aprobación do Pacto de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, votos a favor. En todo caso, máis que nada para as persoas que nos siguen a través de los diferentes medios, daremos lectura ao resultado da votación, porque sempre se nos escapa. Sí. En contra, abstencións. Como quedou o resultado, señor secretario? Tanto a favor da ausencia de someter a favor da ausencia de someter a pleno a proposta da alcaldía foron a favor 10 votos, 8 dos concelleiros do bloque, unha do PSOE e outro da ACB, e en contra 6 do PP. E perdón, e a favor da proposta da alcaldía hai 10 votos, 8 dos concelleiros presentes do BNG, un do PSOE e máis dun ACB, e abstencións 5 dos representantes do PP. Moitas grazas, secretario. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a actividade de control. Primeiro, a dación de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal desde a derradeira sesión ordinaria. A segunda, a dación de conta das resolucións da alcaldía ditadas desde a derradeira sesión ordinaria do Pleno. E se non hai ningún tema de ausencia, en principio, bueno, planteábamos, pero decidimos en este caso non incorporarlo, por lo tanto non se vai a debatir na sesión tampouco ausencia, será algo que estaba decidido previamente. En todo caso, a concelleira do Partido Popular, que sabe que é o escrito que nos presenta, non se vai a tratar. Bueno, eu discrepo, Pero debe contarse de discrepo. ¿Me dices de palabra, Félix? A ver, eu como representante da ACB, por min, trataba a ausencia, porque o que pide a plataforma de sanidade pois é un apoio a manifestación que se vai a ter o día 17, co cal chegaríamos tarde na arrasca, non? Por min, votas a ausencia por este motivo, é unha petición veciñal, tuvemos unha reunión todos os grupos políticos con eles, sabemos o que piden, sabemos o que nos pediron, a verdade, por min tratábase en pleno, votábase a ausencia, votaríamos, neste caso votaría a favor. Se o resto dos partidos políticos pois non queren levala a pleno, ni por ausencia, ni debatila hoxe, pois, bueno, non me queda outra, pero simplemente consta a miña o meu disgusto por non ter levado. En
todo caso, para que sirva de explicación tamén, porque a decisión do goberno foi non incluíla na orde do día tras o seu debate vía urxencia. En principio, é un tema que efectivamente se nos presentou, primeiro se nos comentou e despois se nos entregou un escrito no Concello por parte de SOS Sanidade Pública. Ese escrito se comparteu desde a alcaldía con todos os voceiros e voceiras da Corporación Municipal. Si todos estivésemos de acordo, en principio entendíamos que procedería a súa inclusión. Obviamente hai un grupo que entendía que non quería poder a urxencia. Obviamente eso o que nos exixe tamén é ver realmente cando hai un escrito que se presenta por parte dos diferentes colectivos ou persoas, en atención ao que di o noso regulamento de participación veciñal, que para algo está aprobado. Polo caso, fala de que debería ser presentado con unha antelación mínima de 10 días, algo que serviu neste caso para tomar esa decisión, o cal non impide que un grupo, varios grupos, como acaba de expresarse neste momento o voceiro de ACB, como podemos facer, se queremos os 4 grupos conjuntamente, 3 grupos, 2 grupos, un grupo, que saiamos, non aquí, obviamente, porque tenemos que non proceder, salvo que son a maioría que así o decida, que saiamos públicamente manifestando cada un o que considere. Hai algúns que sabimos apoiando de forma reiterada estes escritos, estas peticións, e non nos vai a costar en absoluto facelo desta forma, non? Pero si entendíamos que o correcto sería, ou ben, se hai antelación suficiente para poder abordarlo a través do cumprimento dos requisitos, das exigencias do regulamento de participación veciñal, que para iso nos dotamos de. Eso é un pouco a modo de explicación tamén. Non sei se algún grupo quere intervir ao respecto. Ben. Pasamos entonces ao turno de logos e preguntas. En principio constan as que presenta o Partido Popular. Segundo. En todo caso, Elena, se te parece dar lectura, despois respondemos a todas tamén. Lees primeiro, pero un segundinho. Son 6 preguntas. A primeira é a seguinte. Na sesión plenaria do mes de abril deste ano preguntei ao Goberno cal era o seu posicionamento en relación á reclamación feita polo Arzobispado de Santiago para dar cumprimento ao convenio urbanístico firmado en 2001 para a construción do tanatorio municipal no antigo cemiterio. E se me respostou que estaban pendentes do pertinente informe xurídico da Secretaría Xeral do Concello. E a pregunta é, a día de hoxe, está emitido xa ese informe e se o alcalde mantivo algunha reunión co Arzobispado para tratar esta cuestión. A segunda pregunta é se ten previsto o Goberno, a través da Consellería de Benestar Social, retomar neste ano os cursos de memoria que se estaban impartindo tanto no Centro Social do Mar como na Casa do Pobo de Beluso, e de ser así, cales serían as datas de inicio. A terceira pregunta, na sesión plenaria do mes de marzo tamén deste ano, preguntei ao Goberno cales eran as distintas opcións nas que estaba traballando para dotar dun aparcamento público o Parque Industrial de Castiñeiras, e a resposta foi que o Concello estaba elaborando un proxecto técnico que confiaban ter rematado nas próximas semanas e sería nese momento cando lle presentarían os representantes da Asociación de Empresarios do Parque Industrial. A pregunta é se está redactado e presentado xa dito proxecto. Cuarta pregunta, rematada a fase probatoria no expediente de investigación por mor da posible ocupación de camiño en Coumiñán, en Montemogos, na parroquia de Beluso, foron xa valoradas as probas presentadas polas partes, existe xa informe xurídico e cal é o motivo da tardanza en resolver este expediente. Quinta pregunta, cando ten previsto o Goberno convocar novamente a Comisión de Seguimento da Banda do Río para informar de como vai o procedemento para a aprobación do concurso de ideas. E a última pregunta é como van as negociacións coa propietaria da vivenda de Matilde Vares para a compra do inmóvel. Hai xa unha valoración técnica do estado da vivenda, existe valoración económica da mesma e cales son as opcións nas que traballa o Goberno para a adquisición do inmóvel. Estas serían as preguntas. Ben, en relación coa primeira pregunta, a resposta é que o alcalde non mantivo ningunha reunión directa co Arzobispado e non o fará ata que o Concello dispoña do pertinente informe xurídico. A segunda,
Actualmente estamos levando a cabo as xestións pertinentes e preparando todo o expediente para poder reiniciar os talleres de memoria en Bueu e Beluso ao longo do mes de novembro, que tivemos que deixar de impartir durante un ano debido á pandemia da COVID-19 e por estar ante poboación de risco. Tan pronto teñamos pechado, anunciaremos todos os detalles na página web do Concello e nos medios de comunicación para que se poidan inscribir as persoas interesadas. Terceiro, o Concello conta cun proxecto técnico para a ampliación do aparcadoiro público no Parque Industrial de Castiñeiras e que xa presentamos aos representantes da Federación de Comerciantes e Industriais do Morrazo Cecimo e da Asociación de Empresarios do Parque Empresarial de Castiñeiras a EPICAS nunha reunión mantida en abril na parcela onde se vai promover, que consta de 795 metros, permitirá contar cunha trintena de prazas de estacionamento xusto a entrada do parque. O proxecto ten un orzamento alrededor de 30.000 euros e suporá dar cumprimento a unha das demandas que o colectivo de empresarios solicitara nunha reunión previa ao comezo deste ano. A seguinte pregunta, a resposta é: dada a especificidade do tema, o Concello encargou un informe xurídico externo que se presentará nos vindeiros días e despois do cal se resolverá o asunto a maior brevedade posible. É dicir, que se presentará, pero que xa temos, xa contamos con ese informe xurídico. A seguinte pregunta, a resposta é a seguinte. O Colexio de Arquitectos de Galicia presentou o 6 de outubro pola sede electrónica do Concello de Bueu o borrador dos pregos de cláusulas administrativas e técnicas que reserán o concurso de ideas, un asunto que está na preelación de temas a resolver polo Departamento de Secretaría, aínda que previamente se deben sacar adiante outros que teñen que ver con diversas licitacións con prazo de justificación. No momento no que se revise este asunto por parte da Secretaria Municipal, reactivaránse as comisións de seguimento. E a última das preguntas, a resposta é que contamos cun informe técnico emitido polos servizos técnicos municipais onde se valora o estado do inmoble e onde se di que non é absolutamente necesaria a súa demolición. Disto xa se lle dou traslado á propiedade e sobre a valoración económica continuamos no mesmo punto, posto que non variou a disponibilidade que tiña a propietaria actual. Con todo, e como medida provisional, o Concello comprometeuse coa propiedade a colocar un valado exterior en espazo público que tería unha dupla función, protexer o inmoble e embelecer a zona. Estas son as preguntas que, salvo que este errado, son as que se presentaron por parte do Partido Popular. En todo caso, abrimos un turno tamén na sesión, por si procede recoller algunha pregunta para a próxima sesión. Ben, eu xa había preguntado nas sesións sobre o tema do cementario de Cela, a concesións de nichos e parcelas. Díxome que era por cuestión da secretaria anterior, que, bueno, pues que non daba feito, bueno, supoño que tiña moito traballo, por lo que sea, non sei exactamente. Pero agora que xa hai unha secretaria, por que non se retoma isto? É porque non se dan os nichos a xente que o pide, porque hai xente que está pendiente aí deses nichos, entendo eu, polo menos iso que me trasladan a min. Non sei por que non se retoma este tema, porque non lle miro moita complicación. E outra pregunta ou observación ou robo é agora iniciamos as clases de sinese pola mañán para a xente maior, pois aí, supoño. Por que non se retoma tamén pola tarde? Porque hai xente que traballa pola mañán e que lle viñame como era anteriormente, pois que hai a clase de sinese pola tarde. Por que non se plantexou? Si se ten pensado poñelo, pensar ou levar a cabo o plazo de tempo, se vai a tardar, se é cuestión de outras cosas. Gracias. Alguna pregunta, algún rogo máis? Sí, Mari Carmen. Non sei se hai aí. De todas formas, se vai, para a grabación se vai explicar perfectamente porque está moi colorido. Sí, sí. Nada, que en el mes de mayo hice luego de las redes de la pista. Que cuando pensaba el plan, estamos en noviembre, tenéis que hacer alguna gestión o alguna. Porque al estar las redes abiertas, los balonazos van para los parques de los niños pequeños y eso es un impedimento. Y después las casas que están al lado.
A ver si tenéis tiempo. Tenéis una red, ¿verdad? Algún bar. Sí, alguna pregunta, algún algo máis? Sí, Suso. Un pouco aburrido porque ao final, todos os anos, pois, venho dicindo mismo. Pero, nos foi o todo. As alcaldías están sin limpiar, os árboles están sin podar, e, ao final, menos o problema. Polo que algo, que se traballe un poquinho máis no tema de prevención, e que se empeza a podar os árboles, sobre todo, donde hai peligro de que sucen as alcantarillas, e que se proceda a limpieza das alcantarillas, pero canto antes. En canto as alcantarillas, tamén é importante que cando se hablamos de alcantarillas, que as señalicemos ben. Porque estamos solucionando un problema e estamos creando un bastante peor. E un montón de alcantarillas abertas que pasan por aí, poden meterte e non meteras. Un traballo que creo que é importante. E por outro lado, tamén eu sente en Beluso, na de Bonito da Vida, o dar aqueles dous árboles, porque lle caen a folla no paso do peóns, e a xente resbala, se caen varias personas ali, parece ser, e non o que deu non se podía tanto antes da cosa. Que non me quero comentar, porque de personales o que hai menos deste mes, unha das justificacións que destes foi pola Fundación de Traballo que teño o Departamento de Urbanismo, de Medio Ambiente, pero despois houve unha contradición cando o concelleiro dixo que ese documento tiña feito polo mesmo equipo que fixera o MUS, que é o equipo externo o concello. Entón, como é posible que se justifique que a tardanza é porque os departamentos teñen máis traballo cando o documento foi feito por unha empresa externa? É a dúda total. A ver, é unha dúda que non podemos poñer na mesa porque non houve unha comisión informativa. Se pode contestar unha vez, non? Lo que eso, ou é un robo ou é unha pregunta. Eu creo que está respostada, pero se queres recolle a pregunta, se responderá tamén a próxima sesión. Pois, se é unha dúbida, ao remate, pois tamén se explico, se queres. Ou é un robo ou unha pregunta. Non? Se queremos ir todos polo libro, pois intentemos ir todos polo libro tamén. O que non podemos facer dunha pregunta despois é un debate. Hai unha pregunta, se responde. Hai 10, se responden as 10. O que non podemos é despois dunha pregunta sacar 10 máis. Me parece moi ben. Correcto. Cal é a pregunta que queda recollida entonces para que se conteste na próxima sesión? Cal é a pregunta? A pregunta é: señor secretario, a día de hoxe foi feito pola mesma empresa que fixo o PEMUS, esa empresa é externa ao concello. Vale, ben, se responderá entonces. Moi ben. Vale, se non hai ningún pregunta máis, damos por finalizada a sesión, por rematada. Xa permitimos que o señor secretario, ao cal agradecemos os servizos prestados, se ausente. Bueno, un componente está haciendo que me iba a pagar a mí, si acaso, porque grabar a veces la sesión. Sí, hasta paga a mí. Presentes por escrito, por favor, para que conste la acta. Pero la grabación está también. María, no sé si estará en la grabación porque no se escucha. No se escucha por el YouTube. Presenta ya mañana al secretario. Porque si acaso, si no, pues nos estoy. Sí, por favor. Sí, finalizar. Sí, bueno,